Varias asociacións e entidades relacionadas co ámbito educativo e sanitario veñen de presentar 33.000 sinaturas no rexistro do Parlamento Galego a favor da posta en marcha da enfermería escolar na nosa comunidade. Trátase dunha iniciativa que xa se presentou en novembro do ano pasado como proposición non de lei e que agora vén de recibir un amplo apoio da sociedade. Para que entre en consideración temos que ter 2.500, acadámolas moi cedo, pero seguimos a labor de recollida para aproveitar a concienciación social, poder sair á rúa e que a xente tivese a oportunidade de informarse e preguntarnos o porqué da iniciativa. A figura do enfermeiro nos colexios sería necesaria, explican, sobre todo, para a integración dos nenos e nenas que sofren algunha enfermidade en concreto. Cando hai algún neno ou nena con algunha enfermidade crónica, algunha doencia puntual, permite que se poda integrar facilmente, xenera beneficios á sociedade porque reducese moitos gastos sanitarios das consecuencias que teñen moitas enfermidades como é a diabetes, a epilepsia, asma, e tamén permite integrar moi ben os menores que teñen algún outro problema como autismo ou hiperactividade. Ademais, o profesional sanitario poderá prestar asistencia ante calquera incidente que os alumnos puderan sufrir dentro do seu centro educativo, alonxando o profesorado de ter que aplicarse en primeiros auxilios. Ten que quedar moi claro que o profesor é un profesional sanitario, teñen unha función totalmente diferente. É dicir, cada un ten un área moi específica, non son equivalentes, son complementarios. Entón, o neno ten que tener un desenvolvemento completo, intelectual, social, emocional, e non podemos facer unha disociación entre o que conseguir unos coñecementos e unha alteración da súa saúde. Ten que estar cuberta, e o profesor non está formado para iso. Alguns colexios privados, como é o caso do Manuel Peleteiro en Santiago, xa contan cun servizo de enfermería, pero a idea deste grupo é que se xa unha función regulada pola Administración en todos os centros de infantil e primaria de Galicia.